Pois se pasarías fos así, pois que tiñamos que ir a Ourense, teríamos que desplazarnos 10 kilómetros a Ourense, e máis ou menos 10 ao concello de San Ciprián de Viñas. Bueno, eu teño coche, non hai problema, pero a xente que a mellor, xente maior ou que non pode desplazarse con tanta facilidade é un problema. Que isto é grandísimo. É que cerren a oficina, non sei, eu... Parece unha cousa absurda, pero... O que é incongruente é que a todo o mundo se enche a boca dicindo que hai que promocionar, potenciar o rural. E despois, ainda encima o rural, estamos lle quitando servicios. Así non nos potenciamos o rural. Que iba a conseguir unha moto, non vos dixen cal, conseguiu unha sin carné, adaptada ao meu nivel. Continuamos por aquí en Meaño, na quinta Papa Noelada Moteira, sabedes, gran concentración tocouche, a que me deixou a motiño. Dixome, non me saques, eu poñome de extra, pero tiñate que meter, muller. Tiña que deixar a búa, joder, e coller a mala. Aí a doame, ves? Pero ides facer ruta, 9 en punto, comeza aquí a ruta, por onde pasades? Un poquinho por todo o concello, así, salimos, vamos, para mirar todo un pouco. Pasalo ben, se vos fixades, hai moita xente que non está vestida de Papá Noel, moi mal, porque a min antes botaron unha bronca. Pero, Nelson, ti estás ben vestido como mandaban as normas, non? Casi, estamos aí, xustiños, faltanos un sombreiro, pero bueno. Bueno, despois, cando acabemos o directo, paso cheo este. Mellor, vamos con el por aí polo todo o concello. É a primeira vez que participas nunha motorada destas? No, xa van varias, recorrémolas casi todas, as de Galicia a poder ser, pero bueno. A seguir, non? Non queda outra. Hai que mellorar cada ano e cantos máis, mellor. Cantos máis, mellor, naciñas Nelson, vaite coller a moto, que houve aí un cambio de postos. Tiñamos por aquí a un dos organizadores, aí me vai, o xefe. Moi. No, o jefe no. no. Xefe. No, sí, no. Vamos te chamar o xefe, que foi o que me botou a bronca antes. Hai motos aí, Vexo moita xente sin disfrazar. É que non lle dou tempo. Tuvo que aplazar todo. Porque claro, era para facer mañá, pero pola choiva e todo, hubo que facelo hoxe. E hubo que facer todo as carreiras. Pero ainda así hai moitísima xente, Sí, claro. Cantas persoas pode haber aquí a motos? 250 motos por aí, máis ou menos. Sí. Rapaciños tamén pequirrechiños aquí, e xente maior, ben, xente de todo tipo. De todo tipo. Aquí hai que meter a xente desde pequeno, ten que espabilar xa de pequerrechos. Falamos ademais, vamos deixar pasar, compañeiros, porque vedes por aí motos, pero que non paran de chegar motos agora mesmo, en cual temos por aquí a outro dos organizadores, David. Falamos de que facedes unha ruta por toda a vila, pero que ademais é unha ruta que ten algo solidario, moi importante isto, sí, non? Todos os anos recollamos alimentos para un banco de alimentos de aquí de cerquiña, de Villalonga, que, bueno, depois eles encárganse de repartir as familias máis vulnerables logo, nestas fechas tan especiales. E nada, para nós é algo importante tanto para os nenos como para as familias. Sí, ao final é algo solidario, algo bonito, algo que disfrutades todos. E vemos tamén por aí atrás que hai papatoria, chocolatiño. Churros e o chocolate gratuito. Facemos sobre 100 litros de chocolate. Caramba. Para donarlle a xente. Ganaránse todos, claro. Esperemos. Pois, David, deixamos vos xa, porque nada, en 5 minutiños xa comezades a ruta. E, compañeiros, a ver a fin de semana como nos ven, polo menos eles, adiantando a motorada, puideron facelo antes de que chegase a chuvia. Boa imaxe aí en Meaño, dá gusto, que corazón máis bonito, aí 250 motos. Bueno, espera que antes de marchar temos que ir polos mercados. Sabedes que cada venres, aquí na Hora Galega, facemos un repaso dende a última semana de novembro, como van variando os prezos, para arriba ou para baixo. Imos ver exactamente o que atopamos hoxe. Rocío, atopamos pois un pouco de todo, mira. Pois a meixa babosa, fixadevos, o prezo amarillo é o que atopamos en novembro, despois o laranxa na 1 de decembro e o vermello esta segunda semana de decembro. Partimos dos 34 euros na meixa babosa, estamos nos 58, do que máis sobe, a centola 34